falou e agora serán os seus representantes políticos os que teñan que conversar. En moitos concellos da nosa contorna, as negociacións e os pactos marcarán o futuro dos seus consistorios. É o caso de Meaño, Ribeira, Cambados, Meis, Poio ou Noia, por exemplo. Ali o futuro político virá marcado polas habilidades de uns e outros para facerse co bastón de mando. Noutros lugares, a incerteza pasou a historia na propia noite do 26 de maio. En Vilagarcía, A Illa, Vilanova, Sanxenxo, Ribadumia, Barro, Cerda do Cotobade, Ponte Caldelas ou Cuntis, vai haber executivos con maioría absoluta nos vindeiros 4 anos. Que tal? Boas noites. No contrastes desta noite imos falar precisamente daquelas localidades onde no pasado domingo os candidatos aquí presentes collitaron unha maioría absoluta. É o caso de Moraña, da Illa, de Barro e de Ribadumia. Todos eles teñen maioría absoluta desta volta, así que non van ter ningún tipo de dificultade para estar a fronte deses consistorios nos vindeiros 4 anos. Con eles, pois, analizaremos o que implica ter unha maioría absoluta, que vantaxes ten, pero tamén que inconvenientes ten a hora de desenvolver a actividade política dentro do consistorio. Imos saudar xa, en primeiro lugar, a alcaldesa de Moraña polo Partido Popular, Luisa Piñeiro. Moi boas noites. Hola, boas noites. Eres a alcaldesa de Moraña dende o ano 2011, dende o ano 2015 con maioría absoluta, e o pasado domingo revalidaches esa maioría. Saudamos tamén o alcalde da Illa de Arousa, Carlos Iglesias. Ele é alcalde dende o ano 2015, sempre con maioría absoluta, unha posición que revalidou este domingo. Boas noites. Boas noites. E saudamos tamén o alcalde de Barro, ele é rexedor desa localidade dende o ano 2015, agora dende o pasado domingo tamén con maioría absoluta, Xosé Manuel Fernández Abraldes. Boas noites. E por último, saudamos o noso anfitrión, o alcalde de Ribadumia, ele é rexedor tamén dende o ano 2015 e desta volta dende o pasado domingo tamén con maioría absoluta. David Castro, moi boas noites. Moi boas noites. E benvidos aos 4 a este contrastes. Antes de comezar a charlar, se vos parece, pois imos repasar como quedou a cousa nos vosos respectivos concellos, pois para que a xente pois se faga unha idea, non poida dibuixar na súa cabeza como van ser as corporacións destas 4 localidades nos vindeiros 4 anos. E comezamos polo concello de Moraña, valo ben verde contado aí na súa pantalla, e o teñen, son eses datos que contábamos tamén aquí en Canarias Baixas o pasado domingo. No concello de Moraña o Partido Popular fíxose con 7 dis, o BNG con 3 e o Partido Socialista cun representante. No 2015 tamén tiña o PP maioría absoluta, pero os datos non eran así. O PP tiña 6 actas, polo que o pasado domingo sube unha, o Partido Socialista tiña 3 e o Bloque Nacionalista Galego tiña 2 representantes. De contado imos ata o concello de Ribadumia, ali Independentes por Ribadumia fíxose o pasado domingo con 8 concelleiros, antes tiña 5, o PP quedou con 3, antes tiña 6, PSOE e Somos Ribadumia pola súa banda manteñen cada súa acta, tiñan un representante cada un e así quedaron tamén pois no pasado 26M. Imos desta volta ata a Illa de Arousa, o PSOE ten 6 concelleiros, o PP 4 e o Bloque Nacionalista Galego 1. No 2015 o PSDG tiña 7, o Partido Popular tiña 5 e o BNG tiña 1. Neste caso, esa perda de concelleiros tanto do Partido Socialista como do Partido Popular débese a unha cousa, que a corporación minguou pasando de 13 a 11 concelleiros porque a Illa está nestes momentos por baixo dos 5.000 habitantes e, polo tanto, a súa corporación ten que reducirse a eses 11 concelleiros. E imos, por último, ata o concello de Barro, ali o BNG fíxose con 6 concelleiros, o Partido Popular quedou con 4 e, por último, o PSDG queda con único representante. No 2015 o Partido Popular era a forza máis votada, tiña 5 representantes, o BNG tiña 4 e o PSDG tiña 2 edis. Bueno, pois así están as cousas nestes 4 concellos e agora voulles preguntar aos protagonistas desta noite pois que sinten ao facerse cunha maioría absoluta. Algúns xa experimentaron esa sensación en algunha ocasión. Vou comezar polos 2 alcaldes que desta volta si collitaron esa maioría absoluta. Que sentides cando vos facedes pois con ese recoñecemento, ese apoio de tanta xente das vosas localidades? Comezamos, se queres, por ti. Pois unha gran satisfacción, non? Dende logo, despois de 4 anos no goberno, os primeiros 4 anos no goberno, pois que os veciños refrenden a túa xestión, aumentando o seu apoio e, ademais, pois, otorgando a posibilidade de gobernar con maioría absoluta, pois é unha satisfacción de que ti xa pensabas que o fixeras máis ou menos ben, pero, dende logo, que os veciños o refrenden, pois dalle esa tranquilidade, o traballo ben feito, non? E, dende logo, pois é unha satisfacción para calquer xestión público que se refrende nunhas eleccións ese traballo que faz de forma cotidiana, non? David.
Bueno, a verdade é que, bueno, que teñamos un resultado con a maioría absoluta, pois evidentemente é satisfactorio, porque de alguma maneira pois é un recoñecemento ao traballo que fixeches durante 4 anos, pero para nós a hora de gobernar non vai a cambiar nada, porque vamos a seguir coa mesma maneira de facer e de traballar tan cercano ao veciño, e polo tanto, aínda que temos unha maioría absoluta, estamos moi agradecidos, vamos a traballar 4 anos, quizáis máis que estes 4 que te pasaron. É certo que nos vamos a gobernar como se non tuviéramos maioría absoluta, non? Vamos a traballar moi cerca do veciño, non? Eso non quere dicir que, bueno, pues, estamos tan agradecidos aos veciños por apostar por nós, por Independentes por Ribadumia, que, bueno, para seguir ese proxecto de 4 anos máis e para poder consolidar, pois, a un concello como é Ribadumia. Bueno, no vosso caso, tiveche deixado o privilexio de ter esta sensación de ese triunfo esmagador xa en 2 ocasións, non? A verdade é que sí, bueno, no 2011, como ben decías, hubo un goberno en minoría no Concello de Moraña, sin ningún apoio de calquera outra forza político que nese momento formaba parte da corporación. Se traballou ben, se traballou na dirección que os veciños nos pedían, se supo escoitar os veciños, as necesidades de todos os nosos veciños, e no 2015 pois acadamos ese gran resultado que foi esa maioría absoluta, donde subimos 2 concelleiros. A verdade que, bueno, o feito de ter esa maioría absoluta, pois o que decíamos, non é moi gratificante, porque os veciños recoñecen ese traballo que se fixo e para os gobernantes nese caso, pois tamén, non? Porque acertache con ese traballo que fixeche, con esas necesidades que che pedía o pobo, non? E agora, pois, moito máis, non? Cando xa despois de 6 concelleiros, pois subimos un concelleiro máis, pois creemos que, bueno, que estamos próximos aos veciños, que se pode facer cunha minoría, cunha maioría ou cos concelleiros que teñas, pero nunca se pode perder de vista esa necesidade que ten o veciño, ese traballo que che pide o veciño, ou ese benestar, non? Que se ten que crear no Concello, e para iso creo que todos os dirigentes que estamos aquí, que formamos parte desas corporacións e deses gobernos, pois temos que estar á altura de servir ao cidadán. A ver, que di Carlos? Sí, na liña dos meus compañeiros, non? O apoio maioritario nas urnas nunhas eleccións municipais pois é altamente satisfactorio para que non obtén, non? Pero é unha situación de grandísima responsabilidade que temos os gobernantes dos concellos, tanto en minoría como en maioría absoluta si cabe máis, porque o apoio, o porcentaxe é superior, non? Non é froito de casualidade, eu creo que casualidades en eleccións municipales hai poucas, senón que se ve o traballo de moitos anos pois respaldado polo veciño, pola veciña, non? O fundamental, nós creemos que ter as portas abertas do Concello para todos e para todas, escoitar, ter os oídos sempre no camiño, estar atentos ao que as necesidades da veciñanza, que a veciñanza é que mellor sabe cal é a súa forma de benestar, non? E entonces, traballando en esa liña, pois chega o momento que nunha cita electoral se ve recompensado, unha vez agradecer aos votantes do Concello da Illa que nos volveran a poñer en esta situación, bueno, porque a hora de xestionar puramente, falando de xestión puramente, sí que non vamos a negar que é máis cómodo. Ahora que di Carlos o tema da xestión, sempre se di que nas eleccións municipais que se vota máis as persoas que as siglas dos partidos ou que as programas electorais. Non sei no voso caso como vedes si a cuestión electoral nos vosos casos xogou máis a favor a cuestión persoal, a cuestión da xestión realizada, a cuestión das siglas que levades detrás? A min pareceme que sí, porque fai un mes tuvemos unhas eleccións xerais. Evidentemente, os resultados do BNG nesas eleccións xerais non se parecen nada a estas. É certo que no domingo pasado, que había unhas eleccións europeas, xa, bueno, o resultado do BNG en Barro, casi empatando co PP e por encima do PSOE, é algo inaudito, non? Nunhas eleccións de ámbito estatal. O que quere decir que xa había un certo, bueno, premio á xestión municipal, non? Pero é evidente que as eleccións municipales son un mundo distinto e, sobre todo, en concellos pequenos, donde o veciño, a veciña te trata diariamente e ve diariamente o que faz, non? Entonces, como se decía antes, ese trato directo, esa relación, e eu creo que podes facer máis obras ou menos obras. A xente comprende que a veces o diñeiro dá para o que dá, pero eu creo que máis premia é o estilo, a maneira de traballar directamente, con transparencia, con participación e con ese contacto directo coa xente, non? E entón eu sí que teño claro que unhas eleccións municipales, as siglas
teñen a súa importancia, pero é moito máis importante o personal, a xestión, quen te está gobernando, e eu creo que aí nese momento as distintas ideoloxías dos votantes, dos nosos conveciños, se poñen un pouco máis ao lado e se aposta máis por quen está gobernando, se consideran que o está facendo ben. Quería falar antes Sí, tamén. desde logo comparto, iba a comentalo. Eu creo que nos concellos que hoxe estamos aquí representando, que, bueno, pois todos os candidatos coñecemos a todos os veciños do concello, nos coñecen de primeira man, temos ese trato directo, personal, ven no concello, como decía o compañeiro da illa, ven nas vivendas, na rúa, nas festas, en todos os acontecimentos do noso concello. Entonces, pois, ese trato personal fai que tamén gañes moita confianza do veciño, non? E logo, pois, bueno, a xestión é moi importante, non? A mellor nunha gran cidade, pois, tamén conta moito as siglas, pero creo que nos concellos, como son os nosos, os 4 que estamos aquí representados, é moi importante a persona que encabece, o equipo que leva tamén, que o acompaña, porque isto non é só un triunfo dos 4 que estamos aquí sentados, porque si é certo que temos un gran equipo detrás, xa non digo a candidatura, sabédelo todo, colaboradores, afiliados, militantes, bueno, é un equipo detrás moi grande e que, bueno, que somos todos coñecidos nos nosos lugares, non? E aparte, pois, bueno, a xestión, efectivamente, esa xestión que a xente, pois, agradeceu durante os nosos gobernos e que fomos quen, pois, de acertar coas necesidades que tiñan os veciños tamén. Por aquí, opinións? A verdade é que iba a incidir prácticamente no que acabas de comentar. Eu, para min, o equipo é algo fundamental, e dende a nosa posición, dende Independentes por Ribadumia, pois que non é un partido político, digamos, con a estructura máis alá da provincia de Pontevedra, pero que si supemos crear un proxecto político precisamente cerca do veciño, e para iso hai un equipo de traballo que non solamente é o alcalde nin os concelleiros, sino que hai un grupo de personas detrás dun partido político, un local, que é capaz de chegar a todos os veciños, de estar cerca dos veciños, de estar preto dos veciños, e despois eso respáldase cunha xestión municipal moi cercana, digamos, para culminar esas necesidades ou esas tareas que hai que levar a cabo, que son peticións veciñais, non? Entón, eu creo que iso é algo moi importante, no que, de feito, nós, como Independentes por Ribadumia, no Concello de Ribadumia, estamos a traballar dunha maneira moi próxima, evidentemente non hai siglas, pero si hai un gran equipo de traballo, que non solamente está o alcalde e os concelleiros, senón que detrás hai un equipo de persoas traballando por e para o pobo do Concello de Ribadumia. Entón, eu creo que máis alá dunhas siglas, efectivamente, hai que crear un proxecto político, en este caso, hai un proxecto político respaldado por os veciños e a modo de peticións veciñais e reunións que se fixaron por as distintas parroquias. Por lo tanto, eu creo que esa cercanía ao veciño, facelo partícipe da política municipal, eu creo que tamén é algo moi importante. Outra cuestión tamén é non só gañar, senón tamén que ás veces o votante tamén castiga o resto de formacións, as que, por exemplo, retroceden. Non sei se tedes a sensación de que os vosos triunfos tamén tiveron ao mesmo tempo un certo castigo para outras formacións que perderon representación. Non sei se tedes algunha sensación por ese aspecto, ou se vedes que simplemente é un triunfo cara a vos e non unha derrota dos demais. Eu creo que o principal, como decía David, é un proxecto que poida mezclar ben as persoas que estamos no Concello, alcalde, concelleiros e concelleiras, un grupo cohesionado, un grupo ben levado, un grupo que reflexe un pouco a sociedade de cada un dos nosos concellos, que toquemos un pouco todos os sectores, porque así solamente se pode saber as inquedanzas de cada grupo ou cada sector que hai no Concello, non? Despois a xente analiza un proxecto de 4 anos, non en 15 días que ten a campaña electoral ti non eres capaz de trasladalo, non, senón que a xente ten memoria e pode valorar a final dunha legislatura as cousas que se fixeron, as cousas que non se fixeron, e a cercanía ao veciño ou non, etc. Entonces, o estar ao servicio constantemente dos veciños, eu creo que é o que máis afonda, non? Os vosos dous casos son curiosos porque... Sí, non dicía? Non, dicía que Moraña, por exemplo, históricamente sempre tivo máis peso o Partido Socialista, en Barro sempre históricamente tivo máis peso o Partido Popular, pero vos conseguichedes darlle, digamos, a volta á tortilla, e agora que sexa a primeira forza o PP en Moraña e o Bloque en Barro. Quería introducir esa peculiaridade. Eu tiña moi claro, e sempre o dixen xa no 15 e agora digo no 19, o que perde, se un alcalde perde as eleccións, os perde o alcalde, non é a oposición, eso está claro. E entonces, pois, a verdade que tens que ter un proxecto claro e un equipo, o que falábamos, porque tú sola non eres capaz de sair adiante nin de gañar unhas eleccións, non? Pero fundamental é ter un proxecto que presentarlle aos veciños. Eu creo que
No caso de Moraña sí se percibeu que había un proxecto claro, xa hubo desde o ano 2011, no ano 2015, e agora pois volven a creer nese proxecto do Partido Popular. Eu entendo pois que se hai esa maioría que apostou polo proxecto do Partido Popular, pois bueno, que os veciños van sobre o acertado, non? Porque foi unha gran maioría. E logo que sí voto moito de menos, e eu me imagino que todos aquí que somos alcaldes diremos o mismo, non? Ese apoio da oposición, non? Que moitas veces pois tes grandes proxectos para o teu concello que son moi positivos e non contas con ese apoio da oposición. E iso é algo que os que estuvemos en minoría pois o pasamos mal, porque eu a verdade é que me foi moi complicado xestionar os 4 primeiros anos, non? E, bueno, o compañeiro Abraldes tamén, e independentes por riba de mía tamén o sabrá, non foi o teu caso, que sempre se entrache con maioría absoluta, non? Pero sí que é certo que, vamos a ver, se tú tes un proxecto interesante, bo, positivo, que os veciños o piden, pois eu creo que todas as forzas políticas temos que estar a unha, non? Apoiar, e é algo bo para o Concello, non entrar nesa ideoloxía política a veces do non por sistema, non? E eu creo que eso é algo que os políticos temos que cambiar, e me incluyo tamén en termos xerais, non? Eu creo que cando se goberna, pois é moi difícil a veces tomar certas decisións, non? Pero se hai unha decisión clara para o noso Concello, pois, oi, aquí temos que estar todos axudando. E dai, pois, esa complicidade que ten, moitas veces, o feito de gobernar en minoría, que se botan atrás proxectos, pois, por unha ideoloxía política e non por un ben para os nosos veciños, non? Eso é algo que me gustaría que os políticos cambiásemos moitas veces. A ver, nós, evidentemente, foron 32 anos de goberno do Partido Popular que acabaron no 2015, e é certo, igual que o PSOE gobernara moitos anos en Moraña, o PP era a forza hexemónica en Barro hasta o 2015. Tamén é certo, nunca gobernei en minoría. En todo caso, había un goberno bipartito, claro, no que estábamos 6 membros do goberno, sí, BNG, PSOE, que é distinto. Non é o mesmo que unha minoría, Que que tamén pode ser complicado, non? Pero entonces, bueno, foi un goberno que funcionou ben, eu agradecinlle xa a noite electoral pois o traballo dos compañeros do PSOE dentro do goberno, era un goberno de 6, polo cal non tuvemos complicación, nin tuvemos tampouco moita oposición nestes 4 anos, non? Bueno, foi algo que se non fomos capaces de facer máis cousas foi por culpa nosa. Ahora ben, é certo que cando un partido político está tantos anos gobernando e ten uns hábitos, unhas costumbres, unha maneira de facer as cousas, e chega ese cambio sorprendente, mellor naquele momento, non? E claro, aí é un reto moi grande, non? Porque ti non sabes si ese traballo que fixetes durante 4 anos de cambiar sobre todo o estilo. Mais menos obras, como dixen antes, pero cambiar o estilo. Falaba antes David, falaba antes de que, claro, gobernar un concello non é só unha opción de un partido político e de xente cunha ideoloxía determinada. É como un movimento social, porque eu creo que traballaron con nós moita máis xente que nin é nacionalista nin é do BNG que a xente do BNG, e que foi a que fixo que poidéramos organizar cantidad de cousas, traballar cantidad de cousas, ese respeto, esa comprensión dos veciños que sabían que en 4 anos non resolvías problemas de 20 de atrás. Entón, bueno, eu sentíme super cómodo eses 4 anos, pero é certo, nós tiñamos un goberno en maioría, non? Entón, agora que che refrenden esa maneira, ese estilo, pois é importante. E logo aí é onde te das conta de que, aunque eu sei que ideolóxicamente veñen as eleccións xerais e a maioría da xente pois votará unha opción ideolóxica distinta á miña, en cambio, cando chega un momento unhas eleccións municipais, pois eso cambia, non? E logo, o que máis hai que agradecer, non? Esa implicación de cantidad de veciños e veciñas que sin ter ninguna implicación política, simplemente pois porque as cousas vayan ben, por facer cousas ou por colaborar, pois botanche unha man nesa xestión. Entón, bueno, eu creo que é o que máis rompe esa tónica que en Barro e Moraña si se dou durante moitos anos, de que foran concellos gobernados sempre por unha mesma forza política e que cando se dou ese cambio, pois que non houbera nada raro, o sea, foi un cambio normal, natural, e no que a xente se adaptou moi pronto ás distintas maneiras de gobernar que había, non? Dicía antes, David, unha cousa interesante, curiosa, vou gobernar como se non tivese maioría. A cuestión de como se ven as maiorías, porque na sociedade parece que é unha cousa que non está ben vista, é dicir, pois, poderemos gobernar como se tivésemos maioría, non? Pero é unha percepción social que como se non estivesen ben vistas as maiorías entre os veciños, entre o conxunto da sociedade, non? Sí, eu particularmente, falando no meu caso, eu no ano 2015 sacamos maioría absoluta e automáticamente o día despois da noite electoral eu xa me olvidei da maioría absoluta, é dicir, eu, como decía Abraldes,
os grandes temas que afectan ao Concello, como pode ser temas de presupostos, grandes obras con grandes investimentos, consecución de investimentos con outras administracións, etc., sempre se contou e sempre se a priori se consultou cos portavoces dos outros dous partidos que hai na corporación, non? Acadando, no noso caso, nos grandes temas, pois consenso entre todos. De feito, as grandes cousas se apoiaron nos plenos por unanimidade, non? Eu creo que a maioría absoluta, sí, en términos estadísticos, porcentuais, despois, como dixen, que sí que facilita mellor determinadas cuestións de xestión, pero se non contas ca sociedade en xeral, englobar todas as ideoloxías, o asociacionismo local, as asociacións que existen no Concello, se non contas con todo eso, dificilmente se pode acadar un resultado electoral óptimo, non? No caso, por exemplo, de Ribadumia, a cosa vai cambiar dun tripartito a gobernar agora en solitario e con maioría, ainda por riba. Sí, bueno, vai a cambiar, pero bueno, eu creo que o importante, bueno, nos durante estes 4 anos, pois tampouco tuvemos grandes problemas, ou prácticamente non tuvemos problemas á hora da toma de decisións importantes, non? Ou á hora de crear un proxecto político, é dicir, se pode gobernar en minoría, igual que en maioría, evidentemente en minoría tes menos problemas á hora de, bueno, pues de tomar pois o mellor algunha decisión, pero nos, pois por exemplo, estes 4 anos pois non tuvemos prácticamente ningún tipo de problema. Eu creo que a clave está en crear un proxecto político basado nas necesidades reais das parroquias de todos os veciños dun concello, non? Eu creo que é algo moi importante dentro da oposición. Tamén se pode facer política, pero a política ten que ser constructiva. A veces a oposición pois actúa dunha maneira pois destructiva en función dos proxectos ou do que plantea os proxectos, e iso para nada favorece a política, sobre todo a política local, non? Pois eu creo que dentro da oposición hai que ser máis constructivos, axudar a crear un proxecto que poida ser necesario para un concello, porque eu creo que é fácil saber as necesidades reais dun pobo, non? E, polo tanto, iso hai que plantexalo, e aí onde ten que haber unidade política de todas as forzas políticas, porque ao fin e ao cabo pois estamos creando un benestar para os veciños, non? Pois eu creo que os políticos, os que estamos gobernando, os que, bueno, pois podemos liderar un equipo de goberno tanto en maioría como en minoría, pois eu creo que temos que ter esa sensibilidade de poder chegar a todos os partidos políticos tamén, e que todos os partidos políticos sexan recepcionistas precisamente desa petición, para que aquelas cousas que son do conxunto dos veciños, pois que se poidan levar a cabo sin ningún tipo de problema. Se é difícil xestionar a veces para crear proxectos, e se entre os partidos políticos locales nos creamos problemáticas, pois é moito máis difícil xestionar. Por lo tanto, iso vai en contra, digamos, dos intereses dos propios veciños, non? Pois eu creo que hai que plantexar un pouco as cousas de dúas formas. Non é difícil gobernar con un bipartito, tripartito ou incluso con un cuatripartito. O que si teñen que ter claro, e temos que ter claro, que cando gobernas desa forma hai que saber que era un proxecto político e non gobernar para o partido político. E se tes a maioría, tes que saber tamén, de alguma maneira, organizar precisamente as necesidades baseadas, bueno, pues nas peticións esas veciñais ou nas necesidades veciñais, e que os partidos da oposición pues tamén axuden precisamente a crear ese proxecto político para crear un benestar para os teus veciños. Eu creo que iso é moi importante. Dentro da oposición tamén se pode facer política, pero política constructiva, que ao fin e ao cabo, se nos presentamos para organizar un concello, para traballar por un concello, é precisamente para traballar para os veciños e para que o teu concello pues vaya medrando pues día tras día, non? Eu creo que iso que hai que ter claro, que os políticos que o debemos de, bueno, que debemos de telo claro, pensalo, porque ese é o crecemento dun pobo, non? Eu fago unha reflexión, nada máis, ahora estábamos falando de se unha maioría é boa, se unha maioría non é boa. Eu creo que iso que vai pois na xestión do goberno, fundamentalmente. E a verdad que, oye, pois o que haxa unha maioría, eso está refrendando un proxecto político, está refrendando unha xestión e está refrendando que a maioría dos veciños están contentos co goberno. Entón, eu prefiro que estén contentos a maioría dos veciños que menos veciños, o sea, que tampouco, sabendo xestionala, e bueno, no caso da illa é a segunda maioría, no meu caso é a segunda maioría, pois, oye, quere decir que se fixo no goberno anterior, na legislatura anterior, pois que se fixo un goberno responsable, un goberno en colaboración e tendendo a man a todas as demais forzas políticas e buscando ben para os veciños, non? Entón, pois, bueno, unha maioría, é certo que a veces non está ben vista no mundo político e na sociedade, non? Pero tamén temos
temos que pensar o que significa esa maioría. Eso quere decir que a maioría dos veciños pois están contentos con esa forma de xestionar. Eu creo que non ten por que ser malo, non? Sí, a ver, é que hai dúas visións. Unha é, parece que as maiorías absolutas pois poden ser malas, pero que non soportan os veciños e que haxa un goberno inestable. Efectivamente. Eso sí que é certo. O que non che perdonan os veciños é que haxa un goberno inestable con distintas forzas políticas ou aunque sea un goberno en minoría e que haxa problemas entre os integrantes, aunque sean do mesmo partido político. Entón, eu creo que os veciños o que lle gusta é que haxa un goberno que o teñan claro, que sepan quen é o goberno e a línea de traballo político que fan, non? Entonces, bueno, por iso digo que nós estes 4 anos anteriores un goberno bipartito, pero foi un goberno totalmente estable, entón, bueno, pois premiaron. Que premiaron máis a xestión da forza política que lideraga o goberno? Bueno, pois é algo que pasa bastante, non? Pero, en todo caso, eu plantexábame o lunes, e dicía, bueno, e agora, bueno, pois ben, pois aforma algunhas reunións con outra forza política, que ainda así, pois teremos contactos e charlaremos con eles, bueno, para ver a colaboración que poida haber, pero é certo que, bueno, para organizar o goberno en sí, pois, bueno, pois xa tes as túas reunións propias, do equipo propio e tal, non? Eso a hora de botar a andar o goberno. A hora de seguir xestionando, os cambios van ser poucos. Como empezaba David, falamos aquí todos, eu creo que se ademais os gobernos son valorados polos veciños por unha maneira determinada de traballar, por unha maneira determinada de facer, non tes que andar a facer cambios. Ben, eu decía alguén que me preguntaba estes días, é que eu de outra maneira non sei facelo eu, a nivel personal. E eu creo que a forza política na que estou ali, pois temos ese estilo e seguirá sendo o mesmo. O cambio, basicamente, é como organizas inicialmente ese goberno e como organizas o traballo, pero non despois no día a día de cara aos veciños. Non sei, a vos a mí está me parecendo unha charla, un faladoiro moi interesante. Temos que facer unha pequena pausa para a publicidade, estamos de volta agora mesmo. De mércores aquí en Canal Rías Baixas, seguimos no Contrastes neste encontro de alcaldes de maiorías e agora vou introducir esa frase moitas veces repetida e empregada por aqueles grupos que están na oposición de pasalo rodillo para referirse pois a aquela acción política dos gobernos que teñen precisamente unha maioría absoluta. Non sei se Moraña ou na Illa vos acusaron en algunha ocasión nestes últimos anos de pasalo rodillo. Hombre, eu creo que calquera alcalde que ten unha maioría absoluta o acusan deso. Outra cousa é que se fixera e que sexa certo, non? Vamos a ver, eu comentaba o meu caso, durante os primeiros 4 anos que fui unha alcaldesa, do 2011 ao 2015, estuve nunha minoría de 4 concelleiros de 11 e sin apoio de ningún grupo político. Como decía anteriormente o compañeiro Auraldes, pois si tiñas moitas reunións, moitos contactos con todos os grupos políticos que formaban parte desa corporación, as cousas non salían, sempre había trancos, pois o que comentaba antes, me gustaría que houvese maiores acordos para sacar proxectos adiante para os veciños, pero bueno, unha vez que ven unha maioría absoluta, eu sigo comentando os proxectos de gran envergadura e importantes para Moraña igualmente co resto da corporación, en reunións, en comisións informativas, nos plenos tamén, que é o trámite que lle temos que dar. E, bueno, eu, a verdade, non me considero que pasei nunca o rodillo, sempre tuve en colaboración, sempre mostrei esa mantendida de colaboración cos demais grupos políticos, nalgún caso tuve, tamén o teño que decir que tuve algúns apoios puntuales dos grupos políticos da oposición, pero non os que nos gustarían para poder sacar máis proxectos adiante, sobre todo neses 4 anos no Concello de Moraña. E despois, pois, bueno, eu non me considero que pasei o rodillo e tamén é algo fundamental e creo que, bueno, cando eres alcalde te das conta que o contacto directo cos veciños é moi importante e eu agradezco, o dixen nas reunións ahora que tuve en parroquiais, o dixen en toda a campaña, que nunca me cansaré de agradecer ese apoio tan grande que tuve de todos os veciños para facer grandes proxectos. A veces a ti tes unha financiación, pero se non hai colaboración dos veciños non se poden sacar adiante, non? E iso para mí foi o máis importante, non pasar o rodillo en Moraña, nin coa corporación municipal, nin cos veciños, non? E claro, xa decías antes que nos grandes asuntos sempre había un consenso, non? Nos plenos, non? Sí, a ver, puntualmente sempre, en algún pleno sempre houve algunha frase típica de pasar o rodillo da maioría absoluta, pero, como di Luisa, non
non foi o caso. Nos intentamos facer un goberno contando con todos os membros da corporación, implicando a todos os gobernos ou a todos os partidos da corporación, implicando a todos os veciños e asociacións do pueblo, como dixen antes, non? Que creo que é o máis importante sempre. En esta posición de que, claro, estás en posición mayoritaria, pois sí que ao mellor pudo haber en algún caso esa frase. Pero, bueno, como dicía antes Abraldes tamén, nós temos a responsabilidade agora con maioría absoluta de gobernar, de facer a sesión organizativa do Concello co noso grupo de goberno, e entonces é na situación na que nos puxo os veciños e as veciñas, e organizar un Concello e levar a cabo a labor de goberno non é pasar os rodillos. Supoño que nos novos casos das novas dúas maiorías absolutas que temos esta noite aquí, a declaración de intencións cando menos será contar con todos os grupos. Claro, é que, a ver, o estilo sempre tens que mantelo e entonces tens que procurar facelo así, non? Eu estuve en 8 anos na oposición antes de chegar á alcaldía e, bueno, nas decisións estratégicas do Concello sempre estuvemos apoiando o goberno daquela. Outra cousa na xestión diaria, en pequenas cousas ou en outro tipo de temas menores, que tal, non? Nas estratégicas, evidentemente, sempre se estuvo apoiando, pois, coa creación do polígono de Barrumeis ou con outro tipo de decisións que eran estratégicas para o Concello, non? Agora, eu, a mantendida primeiro, dende logo os compañeros do PSOE, que estuveron gobernando comigo 4 anos e que son os que teñen, para min, prioridade a hora de falar con eles e de contarlle un pouco por onde queremos ir. E ao mesmo tempo co Partido Popular, que é outra forza que vai estar aí na oposición e que durante estes 4 anos, o sea, tampouco problemas non hubo especialmente notorios no día a día, non? Pero, bueno, ten que ser unha intención da comunicación permanente con eles e coa cidadanía. En todo caso, as forzas políticas representan centos de persoas que os votaron e hai que ter un respeto moi importante por eles, porque representan tamén a boa parte do electorado. Nós tuvemos casi un 50% de votantes, pero os outros 50% dos veciños e veciñas votaron outras opcións. E telos en conta e que participen das decisións estratégicas do Concello é fundamental porque a través deso estás tendo en conta a mitad da población que os apoiou, non? Entón eu creo que iso é por onde hai que ir e o que hai que facer a partir da hora, aunque teñas maioría absoluta. David, no caso de Ribadumia, dúas forzas a toda agora, digamos, compañeiras, non? O Partido Socialista e Somos Ribadumia agora van ser adversarias no pleno, non? Bueno, eu non diría a palabra adversarias con esa, bueno, tal e como sona, non? É dicir, primeiro, Independentes por Ribadumia basea os seus proxectos políticos nas peticións veciñais. Nos temos reunións nas distintas parroquias e sabemos perfectamente cales son as necesidades que hai no Concello, non? Pois eso precisamente é o que queremos levar a cabo, ese é o noso proxecto político. E o que queremos precisamente que as demais forzas políticas, tanto PSOE como Somos, pois tamén que teñan esa sensibilidade, porque son as carencias, digamos, que ten o Concello, e tamén o Partido Popular, non? Eu creo que dende a oposición tamén se pode, e nós vamos a tender a man os partidos da oposición para que, bueno, para que teñan as súas propostas tamén, e que se poidan levar a cabo, e a parte das súas propostas, bueno, pois precisamente artellar e levar a cabo pois eses proxectos ou esas necesidades que, bueno, pois máis ou menos sabemos, e que queremos, bueno, pois de alguna maneira, pois nestes próximos 4 anos, pois levar a cabo, non? É dicir, nos non pretendemos pasar o rodillo porque eso non está ben. Eu creo que ten que haber consenso, que os políticos temos que ter esa sensibilidade, esa comunicación coas demais forzas políticas para bueno, pois para crear un mellor proxecto político para Ribadumia, non? E polo tanto, pois eso vai a favorecer, digamos, pois bueno, pois vai a favorecer un proxecto político, pero que vai a redundar pois nunha mellor economía, que vai a redundar nunha mellor pois base pois cultural, nunha mellor base deportiva, nunha mellor base pois de xuventude, etcétera, etcétera, non? Pois eu creo que o importante é saber as necesidades precisamente que ten cada unha das parroquias, que teñen os distintos colectivos sociais que, bueno, pois que poida ter o Concello, e a partir de aí, bueno, pois poder neses 4 anos pois levar a cabo, digamos, pois eses proxectos. E neses proxectos ou na maneira de leválos a cabo, o que queremos é contar pois precisamente coas demais forzas políticas e a parte de mostrar que esas son as necesidades, carencias que pode ter un concello, e eu entendo que se todos nos presentamos bueno, pois a unhas eleccións municipais é que quere dicir que queremos traballar para o desarrollo dun pobo, non? Para o desarrollo de Ribadumia. Por lo tanto, eu creo que nós vamos a traballar nesa base. Foi, digamos,
o estilo que nos defineu estes 4 anos, cando gobernábamos con PSOE e cando gobernábamos con Somos, pero que liderábamos independentes por riba Dumia, e eu creo que esa base non a queremos perder, porque precisamente eso foi o que nos levou a esta maioría absoluta, e aínda que teñamos esta maioría absoluta, queremos conservar esa base para seguir progresando o Concello de Ribadumia. Máis opinións? Introduzo máis cuestións? A ver, decía David das asambleas parroquiales e de contacto permanente con os veciños. Nós tamén o facemos desde que accedemos ao goberno fai 4 anos, pois un ciclo de reunións como mínimo e a veces 2 en todas as parroquias para ese contacto directo e escoitalos a eles, non? É unha práctica moi sana, porque ti contaslle un pouco cal é a túa idea do que estás facendo, explicaslle un pouco por que tomas esta decisión ou que la outra, explica a acción de goberno, escoitas as súas propostas, as súas ideas, as opinións, pero escoitas tamén as súas críticas. E entón, é distinto estar cun veciño ou cunha veciña e que che conte en primeira persona as súas queixas, a ir a donde están 40, 50, 60 personas, que evidentemente é moi distinto, e aí hai xente de todas as opcións políticas, non? E entón, enfrentarte a esas posibles críticas, que as hai, normalmente, porque non eres capaz de resolver todo, pois eu creo que é moi saludable, e ademais achégate como gobernante á realidade social en cada concello, non? Entón, eu dicía antes, estuve 8 anos na oposición, a maioría dos temas que se aprobaron nos plenos, a maioría das propostas do goberno daquela, nós votamos a favor, porque nos parecían sensatas, non? Eu creo que é o mellor que se pode facer cando estás gobernando, contar coa oposición, explicarlle o que queres facer, porque a maioría das cousas ímonos poñer de acordo, seguro, porque son cousas que os veciños demandan, que os veciños ven e que non entenderían que alguén por principio, pois estuera en contra dese tipo de iniciativas, non? Entonces, eu creo que esa comunicación permanente coa sociedade tamén te leva a esa relación permanente con todos os representantes desa sociedade que son os integrantes da corporación. Entón, logo, facelo un pouco mellor ou un pouco pior en canto a ese traballo en conxunto, pois depende de outras circunstancias a veces, pero eu creo que ten que ser o obxectivo que temos que ser sempre, non? Bueno, que comentaba precisamente Abraldes esa vía directa, ese contacto permanente entre os veciños e os rexedores e os concelleiros é precisamente unha das virtudes, non, da política local, porque se os veciños algo lles gusta, pois o poden dicir, pero tamén se algo non lles gusta, tamén estades aí ao seu carón, non, pois para poder recibir esas críticas e para intentar polo menos xustificar as vosas ideas, non? Evidentemente, máis para enterarnos das necesidades e das vicisitudes de cada concello, non? Nos, a última reunión que fixemos na legislatura, facémolas por sectores, foi unha reunión con asociacións culturais, e ali se decían, surdiron centos de ideas, porque no que se ve que a xente ten ganas de facer cousas, e cando a xente ten ganas de facer cousas, os concellos estamos para facilitarlas, efectivamente, unhas cousas se nos quedarán no tinteiro e outras non, pero como di un amigo meu que saleu en esa reunión a frase, hai que salir a bailar con todos e con todas, e entonces así se consigue un consenso, se consigue un benestar social, e, bueno, se consigue darlle pa diante a moitas cousas. Sí, por suposto, nos en Moraña tamén facemos reunións anuales polas parroquias e é certo, porque aí escoitas as necesidades dos veciños, aí tamén tes a oportunidade de explicarlle aos veciños a liña de traballo que tes, xa non só nesa parroquia, sino a nivel general en todo o concello, cales son os próximos proxectos, cales son as túas gestións, cal é a vosa proposta, e tamén desa maneira pois escoitas a xente, que é certo que non é o mesmo escoitar a versión pois dun veciño un a ter unha asamblea onde te reúnes con un número de veciños para tratar pois temas importantes, ben sexa desa parroquia ou ben sexa ben pois de interés xeral do propio concello. Eu creo que a política mudou e que temos que esa é a liña na que temos que traballar, ese contacto directo co veciño, e agora xa digo, xa non só en concellos como os nosos, de en torno aos 5.000 habitantes, sino en concellos tamén máis grandes. Eu creo que nós temos que estar en contacto permanente ca sociedade, porque senón corres o risco tamén de alexarte dos problemas que ten a sociedade, dos problemas que teñen os veciños, de que estemos perdidos e de que veñan logo pois estes fracasos tamén nas eleccións. Cando tuvemos aquí, por menos, o debate preelectoral de Barro, un dos temas que saliu foi ese, decía o candidato do Partido Popular, decía, si a maioría da xente dos veciños nosos non lle interesa a política, e ese é un gran error. A inmensa maioría da xente interesa saber da política, interesa saber da xestión e interesa estar informada e implicada. Iso foi, bueno, a ver, nas rondas de asambleas
pois hai alrededor dun 10 ou un 15% de veciños, que é moitísimo, que che participan. É moitísimo. Sí, un dato, por exemplo, un dato curioso que a mí me chamou a atención cando, por exemplo, todos os debates electorais que fomos pendurando non en YouTube, que hai algúns que roldan xa as 3.000 reproduccións en concellos, por exemplo, en Porto do Son, que é un dos concellos tamén que tamén ten unha poboación, pois non é unha cidade grande, non? Pero sí que 3.000 veciños viron o debate, dicir, sí que interesa non ao que acontece no concello, non? Cando vas a salir o debate, o que pusiche en redes sociais, o que tes na página web, aparte, pois, bueno, do contacto directo, que eu non quero que se perda tampouco ese contacto. Por iso eu lle decía naquele debate, pois non, hai moitísima xente que está interesada. E é máis, a veces, eu además procuro nesas reunións falar de cousas que a veces non son ni siquiera da xestión directa no Concello, senón de onde veñen os recursos, de que maneira veñen, como che afecta os recortes para os concellos do Goberno do Estado, que temos unha situación moi precaria todos, pois, por un mal financiamento dos concellos, dos gobernos do Estado e tal. Entón, contas de cousas desas que a veces te parecen moi abstractas, moi de tal, pero que eu creo que a xente agradece moito, de saber como funciona e saber de onde veñen os cartos, por que veñen os cartos e todo eso, non? Porque o mellor que podes ter é unha veciñanza informada. Uns entenderán o máis, outros entenderán menos, pero por menos ti intentas explicar e ser o máis didáctico posible, non? E entón, bueno, pois faz un pouco que todo o mundo sea partícipe deso, do que é a xestión municipal, porque a veces unha xestión autonómica, unha xestión estatal, bueno, é moi de titulares de televisión, non? Pero esa xestión local é algo moi directo e que, bueno, un pouco como cando eres presidente de unha comunidade de veciños. É bo que todo o mundo pase polo cargo, non? É bo que todo o mundo sepa que cando criticas ao presidente da comunidade de veciños, dice, non, que non fai nada, espera, vamos a pasar todos por aí, vemos o que se pode facer. Entón, sería bo que por as corporacións locales podera pasar moita xente, non? Porque eu creo que é bo darte conta de que, cando tes os recursos que tes, como eres capaz de priorizar. Porque realmente o secreto de gobernar é ese. Ti tes os recursos que tes, podes conseguir un pouco máis ou uns poucos menos, pero logo a cuestión é como priorizas. Para onde largas os investimentos? E estás acertando porque intentas gastar ese diñeiro naquela actuación que lle dá máis servicio a máis persoas e resolve un problema máis grave? Se o acertaches así, pois seguramente acertaches no investimento. Se te equivocaches porque había outro investimento máis necesario porque daba un mellor servicio, bueno, pois ao mellor equivocacheste, pero con boa intención. Entón, o importante é explicarlo á xente, non? O que che poidan facer ver. Entón, eu creo que iso é o bonito, ou por menos eu, estes 4 anos para mí foi unha experiencia moi gratificante, non? De poder ser alcalde de 3.000 e pico veciños nos que tes esa comunicación permanente e tal, e que logo vexas, o que cando empezamos ca primeira pregunta, non? Que vexas que che refrendan esa maneira de facer as cousas con un aumento moi importante dos votos, cando eches máis votos, bueno, pois parece que a idea que tiñamos e da maneira que o fixamos, pois era máis ou menos acertada, non? Bueno, levamos xa un bo anaco falando desta cuestión das maiorías absolutas, agora pregunto, vos, algo malo teñen que ter as maiorías absolutas, non sei se quizáis o debate político é máis estéril, é máis de trámite, digamos, a hora de, por exemplo, nos plenos, a hora da actividade diaria, todo como máis simple, eso pode ser un dos defectos das maiorías absolutas, pregunto, non sei. Home, unha pregunta complicada, non? Moi complicada. Pero digo, algo malo terán que ter, ou non, se cadra non. Eu creo que as maiorías absolutas nin teñen que ser malas, nin é tan malo gobernar en bipartito, en tripartito ou en cuatripartito, nin é tan malo gobernar en maioría absoluta, non? Eu creo que o importante desto é saber ter un proxecto importante para un concello, non? Eu creo que esa é a base fundamental. En o momento que se ten a idea clara dun proxecto político, se pode gobernar en minoría ou se pode gobernar en maioría. É dicir, en minoría podes ter problemas con un partido político, en maioría podes ter problemas con un concelleiro, porque tamén pode ser que un concelleiro queira máis para unha parroquia ou máis para outra, ou que se está invertindo máis en saneamento ou se está invertindo menos en auga municipal ou en deportes ou en calquera outra área de traballo, non? Pois eu creo que o importante, tanto para as minorías como para as maiorías, é ter un proxecto político e poder levar a cabo ese proxecto político e despois saber priorizar. É dicir, nós nestes 4 anos tuvemos máis de 1.500 peticións veciñais e dentro desas 1.500 peticións veciñais, evidentemente non podes facer todo en 4 anos porque é prácticamente imposible, pero si tes que ter esa habilidade para priorizar e poder sacar a cabo os proxectos máis importantes. Desas 1.500 peticións veciñais que nós tivemos no Concello de Ribadumia, excepto 15 personas
que lle tuvemos que dicir pues, que non era posible pois, o seu plantexamento, o resto son plantexables. Outra cousa é que sea máis prioritario ou menos prioritario. Entonces, eu creo que se pode gobernar en minoría e se pode gobernar en maioría, pero sempre con coherencia, con sentido común e sabendo priorizar e sabendo cal é o mellor proxecto, a mellor idea para levar a cabo para o teu concello. Eu creo que o que falabas de si enriquece ou non enriquece, creo que aí estamos moi contaminados do que poden ser os grandes concellos ou os debates parlamentarios que vemos na televisión no día a día, non? E evidentemente que os concellos pequenos, por lo menos os nosos, os plenos non son ese foro do debate a ese nivel. Como dicía antes, eu creo que a maioría das cousas nos poñemos de acordo, porque non hai tampouco tantos temas continuos de ter que debatir, non? E logo me imagino, por lo menos do que eu vexo na miña corporación, tanto desde a oposición, xa digo, como desde o goberno, non? É que, ao final, os debates son, bueno, bastante relativos e chegan ao momento que tes algún tema concreto, no que sí que tes que tomar algunha decisión e tal, pero no cotidiano non é un foro de debate político ao contrario, é un foro de debate de decisións, levas unha serie de puntos, moitos deles son de trámite, outros son de tomar decisións de proxectos e a veces outros, bueno, pois o debate real que podes ter nun pleno é cando che chega o momento das mocións ou dos rogos e preguntas, que en todo caso ese momento da oposición no de inquerirche por outras cousas, porque os proxectos que levas a aprobación hai uns expedientes, hai unha documentación, o sea, está todo moi trillado, non? Está todo moi masticado. Donde pode haber ese debate político máis intenso? Bueno, pois que é o punto concreto, que non tes un pleno ordinario e tes un rogos e preguntas que é ese momento do debate tal. Ahora, seguramente, se son malas ou boas as maiores seguramente un pouco ben por esa sensación que temos de outro tipo de foros, de outras institucións, non? Donde parece si, claro, donde eses rodillos si dan esa sensación, non? Que tives un debate que che parecen cousas máis ou menos razonables e logo a maioría de turno, pois, sin argumentos prácticamente, os bota abaixo. Pero non é os concellos, e sobre todo os concellos pequenos, pero eu creo que casi ningún concello, aunque sean grandes, non é o momento dese tipo de debates políticos de fondo, non? Estou de acordo que o problema que pode ter é extrapolar o que dicía o compañeiro de Barro, extrapolar eses debates de maiorías absolutas ou non a nivel de Parlamento Español ou Parlamento de Galicia, non? A vida municipal é completamente diferente, entonces ás veces sí que se quere trasladar cando estamos gobernando con maioría absoluta por algún grupo da oposición, sí que se quere trasladar esa sensación ao veciño e a veciña, pero non calla porque non ten razón de ser, non é asimilable. No, dende logo, vamos, e aquí todos sabemos que para nós, bueno, no meu caso hai un pleno cada 2 meses, non? E, bueno, a veces tes plenos extraordinarios, e o traballo fundamental, o traballo de responsabilidade, o traballo gordo é o día a día, o sea, o pleno, pois, moitas veces era, como comentabas, non? Os expedientes, pois, xaban cos seus informes técnicos, cos seus informes xurídicos, pois, que políticamente, pois, pouco se pode debatir xa, non? Porque, bueno, cando tes todos os informes técnicos e xurídicos favorables, pois, bueno, podemos discutir se eu quero blanco e ti o queres negro, pero pouco máis, non? O sea, que tampouco creo que hai ese debate así tan duro e tan particular non que nun pleno municipal. Bueno, vou vos lanzar a última pregunta, se cadra un pouco máis persoal, sempre se dinon que as maiorías poden cambiar a xente, para os que repetides, despois vou con vos dous, para os que repetides, sentides que sodes os mesmos de hai 4 anos ou non vos sentides igual? A nivel personal, sí, me sinto exactamente igual. E, bueno, algo que me crea esa tranquilidade, porque a veces dice, bueno, te ves tú e te ves tú desde dentro, non? E os demais non te ves. Pero, bueno, eu sinto esa tranquilidade, pois mesmo ahora, o domingo, cando a xente te votou e hubo máis votantes que en Moraña decidiron apostar polo Partido Popular, neste caso, e pola candidatura que encabezo e con todo o meu equipo, como digo, pois a verdade é que me sinto igual, sigo facendo a miña vida, sigo salindo igual á Rúa Moraña, sigo indo a visitar os meus veciños que me chaman, o fin de semana, pola mañá, pola tarde, pola noite, e, bueno, como digo, pois eu me sinto a mesma que cando entrei, sí. E é algo que así o quero tamén, eu non quero cambiar porque este aquí, nin porque levo tantos anos gobernando, ou que paso dunha minoría a unha maioría, e o día que cambie, pois non me sentirei a gusto, seguramente. Carlos.
Ben, pois a visión propia que teño eu de min mesmo tamén, eu creo que son igual que en 2015, que en 2011 que fui un concelleiro e antes de 2011 que non estaba na vida pública, non? Sigo facendo a mesma vida fora do concello, bueno, a mesma non, porque lóxicamente eres alcalde, non? Pero a vida persoal é a mesma, o mesmo grupo de amigos, sempre a mesma familia, no mesmo sitio, entonces creo que é importante manterse, xa non é cousa que se faga por vontade, non? Senón que a mí non me sai de outra maneira, non? Entonces eu creo que sí que non cambiei de 2011 para cá e creo que vai a continuar así. E a ver, Ribadumia Barro, agora que tedes maior absoluta, tedes medo de cambiar dentro de 4 anos, non sentirvos os mesmos? A ver, é evidente que ser alcalde é un traballo diferente ao que ti tiñas, ou que eu tiña antes de, estando na oposición, eu tiña o meu traballo, e chegar a ser alcalde é un traballo máis, non? É un traballo máis, pero que ten unha super responsabilidade, que ti presentaste diante dos veciños para xestionar a súa vida, os seus recursos, entón, claro, aí tes que aplicarte moi a fondo, non? Entonces, bueno, eu eso asumino como un traballo de dedicación absoluta a todo o mundo, traballo pleno, porque nos sabemos que somos alcaldes e alcaldesa 24 horas ao día, 24 horas ao día, cando te chaman ás 4 da mañán de que hai un campo non sei onde e tes que coller o teléfono que te pega un susto bueno, pois tes que estar 24 horas ao día, co teléfono encendido permanentemente. Ahora, é algo voluntario. Cando ti te presentas a eso, é voluntario, ninguén te obliga. Entón, o que tens que facer é responder como é debido. Pódoche decir que fai 4 anos nos acadamos o goberno, despois de 32 anos do Partido Popular, e eu decía aos veciños que estuveron acompañándonos este domingo, non? Eu creo que foi unha celebración moito máis exultante que este domingo. Por qué? Porque era un cambio radical de un gobernante determinado durante 2 anos a chegar a un goberno novo. Entón, aquilo era emocionante, non? Era moi emocionante. Este domingo era emocionante, ilusionante, pero como moito máis contido, como moito máis tranquilo. Xa estabas gobernando, agora simplemente ratificaron os veciños o que estabas facendo, cos seus votos, apoiándote maioritariamente. Pero foi unha celebración, xa digo, moito máis tranquila. Non esperábamos a maioría absoluta, nos esperábamos ganarlle ao Partido Popular, ser a forza máis votada, pero non chegar ao sexto. Chegamos ao sexto, un pouco máis de alegría interna, pero logo, pero non notabas en mí nada máis, o sea, en todos os compañeros, en todos os veciños que había ali, satisfacción por ratificar o goberno, pero con toda tranquilidade. E o luns ás 8:30 da mañán, ao pé do cañón, igual no despacho, e resulta que eu fun dos que non me deron asfaltado antes das eleccións, tampouco me preocupei, e empezábamos o lunes a asfaltar cousas cando acabaron outros concellos e puderon ir para ali, non? O sea que, bueno, os proxectos que estaban en marcha, que tens que seguir con eles, e sí, a xente felicítate, tal, e agradecese moito esa felicitación, porque, a ver, somos persoas, e todos temos ese sentimento, e sempre che gusta, pero o grado de responsabilidade, como falabades antes, ahora é maior inda. É maior inda porque foron moito máis veciños os que te apoyaron. Entonces, bueno, vas seguir na mesma línea, pero con ese maior grado de responsabilidade de que tes que seguir demostrando que por ter a maior absoluta, por chegar aí, ahora non te relaxas e, bueno, pois agora xa vou de sobrado, para nada. Cada un ten que seguir ca súa personalidade e co que estaba facendo. Preguntarle por último a David Castro como se ve no 2023, crees que serás o mesmo que agora? Por suposto, sin ninguna dúda. É dicir, eu creo que a política non pode cambiar as persoas, e se cambia as persoas, pois evidentemente non é algo positivo, non? É dicir, nós vamos a traballar da mesma maneira que viñamos facendo hasta agora, pensando nos veciños, traballando por os veciños, terminando estes proxectos que empezamos estes 4 anos e que xa teñen unha base importante e culminalos agora nesta legislatura, e polo tanto eu creo que se a política vai a cambiar as persoas sería algo negativo para a política e para a propia persoa. Por lo tanto, nos nese aspecto o que vamos a redobrar esforzos, non? Para conseguir pois o mellor para Ribadumia, para traballar o mellor para os nosos veciños e presentarnos para o ano 2023 pois cunha aposta pois aínda máis seria, se pode ser, e que os veciños poidan depositar a confianza en nós pois precisamente no ano 2023. Se a política vai a cambiar as persoas, posiblemente os veciños non aposten por esa persoa. Por lo tanto, sería un grave error. Bueno, pois nada, Luisa, Carlos, Xosé Manuel, David, moitísimas grazas por participar neste programa. Parabéns polos resultados dos domingo e sorte nos 4 anos que tedes de intentar
intenso traballo de seguro por diante. Moitas gracias. Nos agora facemos a segunda pausa publicitaria da noite. De contado entrevistamos o líder do partido Barbanza Independiente. Seguimos no Contrastes aquí en Canal Rías Baixas, naqueles lugares onde non se produciu unha maioría absoluta, o máis probable é que agora as formacións políticas pois teñan que negociar, teñan que chegar a entendemento para a creación dun posible goberno. En moitos casos, seguramente vostedes, a día de hoxe ainda non saiban quen vai ser o seu vindeiro alcalde ou alcaldesa, porque todo vai depender da habilidade de uns e outros pois para facer eses acordos, chegar a eses acordos tras esas negociacións que de seguro se poden prolongar durante moitos días e incluso pois moitas semanas. Pois para aclarar un pouquiño como vai ser todo este proceso ata ese momento definitivo no que os alcaldes e alcaldesas tomen a posesión do bastón de mando, na seguinte reportaxe imos explicar un pouquiño como vai ser dende agora ata o 15 de xuño. Se non hai maioría absoluta, toca negociar. Calquera forza das presentes nun pleno dun concello pode optar á alcaldía. Todo depende das habilidades de uns e outros para convencer os demais partidos. As corporacións municipais, en canto estean constituídas, serán as encargadas de votar o alcalde ou alcaldesa. Quen aspire ao bastón de mando ten dúas vías legais para conseguilo. A máis doada, se o candidato ou candidata obtén a maioría absoluta do pleno, faise coa alcaldía. É imprescindible lograr o apoio de cando menos a metade máis un dos edís da corporación para facerse coa investidura por esta vía. Aquí é onde entran en xogo os pactos que permiten a varias formacións sumar esa maioría absoluta. Esa suma de forzas pode acabar outorgándolle o poder á lista máis votada ou a calquera das outras opcións. Isto último foi a que aconteceu hai 4 anos, no 2015, por exemplo, en Cambados ou Ribadumia. En ambos casos, o PP foi a forza máis votada, pero foi a segunda opción a que se acabou facendo co bastón de mando grazas ao apoio do resto de grupos do pleno. Noutro concello, en Muros, hai 4 anos, a sesión de investidura acaboulle entregando o bastón de mando á candidata da terceira forza política. Pero como no mundo da política todo pode pasar, se as negociacións non prosperan e a maioría absoluta non existe, a lei prevé outra posibilidade. Será proclamado alcalde ou alcaldesa a persoa que encabece a lista máis votada no día das eleccións. Así que, agás no caso daqueles concellos onde houve unha maioría absoluta no resto dos municipios para coñecer o novo mapa político definitivo, tocará agardar. A incógnita sobre quen se fará co bastón de mando en Meaño ou Ribeira, por exemplo, segue marcando a actualidade nestes mesmos momentos. As dúbidas poderían non atopar resposta ata o 15 de xuño, xornada na que se constitúen as corporacións. Iso se non hai ningún contencioso electoral, porque nese caso habería que agardar un chisco máis. Non se constituirían ata 20 días despois, o que nos levaría ata o 6 de xullo. Pois precisamente un deses concellos, un deses municipios en maioría absoluta é o de Ribeira. O Partido Popular non se fixo con maioría absoluta e ademais salienta a irrupción dunha nova formación, o Partido Barbanza Independiente. Imos agora repasar, antes de nada, como quedou o panorama político no concello de Ribeira. Van a ver de contado tamén vostedes aí na súa pantalla, porque o Partido Popular se fixo con 9 concelleiros, os mesmos que tiña no ano 2015, están vendo xa aí na pantalla. O Partido Barbanza Independente entrou na corporación con 7 concelleiros e rompeu con moita forza esta formación que é de recente creación. O Partido Socialista retrocedeu, tiña 3 representantes e queda con 2, o BNG tamén perdeu a presenza que tiña 4 concelleiros e agora vai quedar con 2, e por último aparece na escena política a formación Suma Ribeira, aí o ven tamén en pantalla, cun único concelleiro. Os partidos que desaparecen da Corporación de Ribeira son a formación Iniciativa Progresista e tamén Ciudadanos. Bueno, pois xa o dicía, unha das grandes sorpresas desta xornada electoral do pasado 26 de maio en Ribeira foi a irrupción do Partido Barbanza Independiente. E esta noite aquí no Contrastes pois imos conversar co seu líder, con Vicente Mariño. Moi boas noites. Moi boas noches. Antes de nada, noraboa por ese resultados e benvido ao Contrastes. Moi ben, muchas gracias. Todas as enquisas indicaban que vostedes ian conseguir representación e finalmente se fixeron con 7 representantes. Agardaban un resultado tan positivo? No, la verdad es que realmente he quedado sorprendido, gratamente sorprendido por ese resultado. Nosotros, como sabéis, es un partido muy joven, jovencísimo, de reciente creación, y un resultado tan espectacular de 7 concejales contra partidos que ya llevaban una trayectoria de muchos años, contra un Partido Popular que ya casi lleva 26, creo recordar, años gobernando. Pues hombre, la verdad es que entrar con 7 de golpe, yo creo que en la reciente historia de Ribeira no se había producido.
Estamos hablando de un partido que lo registramos el 28 de febrero. É unha formación de moi recente creación. Totalmente. Como é posible que os ribeirenses se sentisen atraídos por unha formación, por un proxecto tan xoven, non? tan recente? Que foi aquilo que lles chamou a atención aos ribeirenses? Mire usted, nosotros hicimos una lista de 25 personas, 25 personas del primero al último muy vinculadas con la sociedad ribeirense, con gente muy conocida y gente muy trabajadora. Hemos hecho un equipo muy fuerte en ese sentido. Durante la campaña electoral todos se han puesto ahí a trabajar hasta las tantas de madrugada porque no teníamos unos medios, y creo que ese equipo pues ha conectado muy bien, ha conectado con la gente de las parroquias, que se sentían muchas de ellas abandonadas, porque se había vinculado, a lo mejor pues no se había arreglado muchos temas en sus parroquias, la gente se quejaba de cómo estaba la limpieza de sus parroquias, cómo estaba la circulación en sus parroquias, y en Ribeira pues cómo se circulaba, si se podía llegar a Ribeira, que mucha gente no podía acceder al centro. La gente estaba cansada de que los locales cerrasen en Ribeira, que faltaba vida en Ribeira. Y yo creo que todo eso, con un conjunto de medidas que fuimos llevando, la gente fue entrando en nuestro proyecto, nosotros día tras día que pasaba de campaña, porque yo creo que estos 7 concejales prácticamente los hemos hecho en 15, 20 días, aunque el partido lo hayamos creado, aunque sea tan joven desde febrero, pero nos hemos dado a conocer prácticamente en 15 días de campaña y poco antes, o sea, mucho más no hubo tiempo, y hemos transmitido a la sociedad lo que queríamos hacer, y la gente, día tras día que pasaba de campaña, íbamos viendo, para asombro nuestro, que estábamos llenando los locales. La Casa del Mar de Ribeira, un local grande, la llenamos 2 veces, la última vez tuvimos que poner más sillas, la gente de pie, o sea, realmente veíamos que la gente estaba muy ilusionada con ese proyecto, y ahí se vio en las urnas, 7 concejales, y el Partido Popular, con toda su estructura, 9, o sea, estamos a 2 del Partido Popular y casi 3.800 votantes, que se dice pronto, en un periodo tan corto de tiempo, porque bueno, 3.800 no se juntan así por las buenas. Pregúntolle, a nivel político, que foi o que lles levou a crear esta nova formación? Mira, a nivel político vimos que había una necesidad de cambio en Ribeira, y vimos que había un equipo de gobierno que prácticamente estaba mirando más por las siglas y por el partido que por sus vecinos. La gente demandaba ser atendida y no estaba siendo bien recibida en el ayuntamiento. Me decía gente que a veces que estaban pidiendo citas para hablar con el regidor, y a veces las listas, como me comentaba un día un vecino en Ribeira, parecía que eran más grandes que las listas del Sergas esperando. Y el equipo pues reflejaba que estaba mirando más para sus intereses partidistas que de cara al vecino. Y yo creo que la gente vio en nosotros, creo como gente nueva, un equipo nuevo de gente, vio cercanía. Yo creo que lo fundamental y el arrastre de votos fue porque la gente vio en nosotros esa cercanía, esas personas que conocemos, que tratamos todos los días en diferentes parroquias, y eso yo creo que fue el punto fundamental para que la gente nos votase mayoritariamente. Vostede fala de cercanía, outros falan de outras cousas. Voulle convidar agora que escoite de contado as declaracións de Manuel Ruiz a semana pasada aquí neste mesmo programa, aquí en Contrastes. Ribeira ten que seguir construíndose desde a estabilidade. Ribeira ten que seguir construíndose desde o cariño ao seu pueblo. Ribeira ten que seguir construíndose gracias a aportacións de todos, gracias ao diálogo e gracias a un goberno de brazos abertos. Ribeira non pode construírse co rencor, Ribeira non pode construírse ca traición. Rancor e traizón, e creo que falaba de ustedes. Bueno, eso habrá que preguntárselo a él. Nosotros no tuvimos ningún rencor. Yo he estado con el actual regidor 4 años, y sin entrar ya en más temas que en Ribeira son conocidos, yo llegué a un momento que vi claramente que el señor Calva de Rencor estaba mirando más para él, más para su partido, que para los vecinos. Y hubo un momento que yo le dije, yo primero apuesto por los vecinos, yo primero he ido casa por casa a pedir el voto, y yo tengo que rendir cuentas a ese vecino. Y si tú me pones al partido por delante, a las siglas de un partido por delante, yo no sirvo para estar aquí. Yo me fui con la conciencia muy tranquila. Mire usted, yo
Me fui para mi casa, para mi trabajo, 4 años. Yo, si tuviera rencor, hubiera a lo mejor entrado en otra lista hace 4 años. Yo no dije que él siguiese ahí, él estaba en su partido, yo vi que había unas diferencias notables y yo me fui a mi casa. Y la verdad, se ha dicho, a mí me ofrecieron ir en otras listas en aquel momento. Y dije que no, porque no le veía sentido en ese momento. Yo, si tuviera rencor, hubiera ido con otros y otro gallo cantaría hace 4 años. Voy a preguntar directamente, porque sei que é un rumor moi extendido por Ribeira. Voy a preguntar, está José Luis Torres Colomer detrás deste partido e que move os fíos desta nova formación? Mire, vamos a ver, eso yo creo que fue una campaña de desprestigio hacia nuestro partido. El señor Torres Colomer, si fuera así, hubiera participado y hubiera venido a cualquier acto nuestro. El señor Torres Colomer merece todo mi respeto y él está donde está, y nosotros somos 25, que hubo gente que ha trabajado con él, de mi equipo, 2 personas, pero la mayor parte, estoy seguro, que prácticamente no han cruzado palabra con el señor Torres Colomer. El señor Torres Colomer ha sido alcalde muchos años, pero creo que esa campaña que le han hecho de desprestigio a él no se merece. Él ha sido un alcalde muy respetado en Ribeira, y todos esos bulos, como 20.000 otros temas que han surgido en la campaña, es una campaña de desprestigio que quieran hacer. Yo, pues, si me quieren decir que el señor Torres Colomer está detrás, pues mire usted, que se le pregunte a quien lo diga. Moitos dos membros do Partido Barbanza Independiente proceden das filas do Partido Popular, e agora pregúntolle polo futuro, vostedes apoiarían unha posible investidura de Manuel Ruiz? Mire usted, yo he dicho en campaña y en el cierre de campaña, en un mitin con muchísima gente en Palmeira, porque era una pregunta que estaba surgiendo, y en el último minuto yo dejé claro que nosotros no íbamos a apostar ni íbamos a hacer alcalde al señor Ruiz. Yo, fiel a lo que le decía a usted al principio, soy fiel a mis vecinos y fiel a mi palabra. Y si he dicho que no apoyaba al señor Ruiz, sigo afirmando que no apoyaré al señor Ruiz para que sea alcalde. El señor Ruiz tiene muchos medios para ser alcalde, si quiere. Que alternativa entón se pode presentar para vostedes? Non sei se quizáis comezaron a falar con outras formacións de cara a tentar construir un goberno alternativo. Non sei se hai conversas, avances nese sentido para desbancar a Ruiz do poder. Mire usted, hace 4 años, yo me acuerdo que de aquella el bloque nacionalista con 4 concejales quiso hacer una ronda de contactos y buscar una alternativa, con 4. Y el Partido Popular tenía 9. Nosotros en este momento, con 7, a 2 concejales del primero, como fuerza mayoritaria, por ejemplo, porque los otros están con 2, yo me siento con la fuerza moral para decir, oye, los vecinos de Ribeira no es que hayan apostado mayoritariamente por el señor Ruiz, hay una fuerza de 7 y hay otros partidos que están ahí. Yo he tendido la mano, como ha salido en algunos diarios, a hablar con otras formaciones políticas. Algunos nos podrá tildar de que venimos de un lado y venimos de otro. Mire usted, yo no he preguntado a los que vienen conmigo a qué partido han votado en otras elecciones. Es un conjunto de vecinos que están dispuestos a trabajar por todos. Yo no quiero que nadie me diga dentro de 4 años es que usted no ha hecho nada para cambiar el gobierno de este ayuntamiento. Cosa que se le acusó a algunos partidos, de ahí que yo creo que algunos han desaparecido del mapa, porque han sido vistos por la sociedad en Ribeira que eran muleta del partido gobernante. Yo tiendo la mano y no digo a nadie, cada uno es muy libre, nosotros somos un partido independiente, creo que hay una oportunidad de cambio en Ribeira, por lo menos, no digamos como emergencia, pero digo que viene bien pues dar un vuelco de ideas, y bueno, yo he hablado con todos y cada uno, bueno, lógicamente cada partido, mi oferta ha sido bien recibida por todos, no he recibido malas contestaciones, por supuesto, y ellos, oye, pues en su libertad, pues tendrán que decidir, oye, queremos buscar una manera de puntos de unión o nos empeñamos en quedarnos sentados y no dar un paso adelante. Yo estoy dispuesto a ceder en lo que hay que ceder, a hablar, y hacemos política, y la política es hablar y buscar puntos de unión, porque si cada uno nos ponemos en nuestras sillas sin movernos, pues entonces no se puede hacer nada, yo creo. He llevado 4 años en política, pero bueno, la política la veo así, una forma de diálogo y, oye, con un partido independiente, pues oye, que cada uno pues decida su posición. Entendo que, por lo tanto, agora mesmo vostede non dá por perdido o bastón de mando de Ribeira. Yo no diría bastón de mando, yo digo,
vamos a ponernos a hablar todos en un programa en común, lo que le he dicho a los otros partidos. Poner un programa en común que pretende cada partido, primero una acción corta a 100 días, que urge en Ribeira en 100 días, que cada uno exponga sus temas y unos puntos en común de un programa. A partir de ahí, pues yo tendré que ceder, tendrá que ceder, el Partido Socialista tendrá que ceder, bueno, tendremos que dar, pero yo creo que si hay voluntad de diálogo, si queremos hacer algo de política, si queremos cambiar, yo creo que hay posibilidades de dar una alternativa en Ribeira. Pregunto ya a vostede que urxe en Ribeira nos primeiros 100 días, polo tanto. Vamos a ver, nosotros en los primeros 100 días tenemos que, primero a nivel de Ribeira, hacer un cambio en lo que es ya el cierre tal como está Ribeira. Ribeira no se puede acceder, tenemos que buscar nuevas plazas de aparcamiento, tenemos que darle una fluidez mayor al tráfico y tenemos que poner los medios oportunos para que el comercio local, la hostelería vuelva a brillar, ¿no? Porque es que en realidad uno va por Ribeira a unas horas no tan tarde y vemos las calles vacías. Yo creo que ahí tenemos que coger ahora el verano, darle un impulso dentro de lo que podamos en 100 días. Y a partir de ahí, repito, he pedido que hagan un programa, cada uno, y estoy seguro que podremos llegar a unos acuerdos. Solamente hay que tener la voluntad de decir, vamos a sacarnos un poco ese chip y oye, vamos a sentarnos a dialogar, vamos a sentarnos a hacer política. Yo creo que está en ello, la oferta fue bien recibida y yo pues estoy dispuesto a hablar las cosas. Gustaríame agora que reflexionase sobre o fenómeno social que supón o PBBI, porque realmente ocupa o espazo ideolóxico non do Partido Popular, pero realmente quen se un perxudicado desta cita electoral non foi o Partido Popular, porque mantén os seus 9 concelleiros, os 9 concelleiros que tiña, e o PBBI xurde en detrimento das forzas da esquerda e das forzas que estaban na oposición. É cando menos curioso, non? Hombre, outra campaña, usted me hablaba antes que me criticaban que estaba alguien detrás, otra de las campañas que nos decían que éramos el PP2. Pues mire usted, yo no he fastidiado nada al Partido Popular. Yo he obtenido 7 concejales, el Partido Balanzado ha tenido 7 concejales y el Partido Popular ha tenido una bajada de 300 y pico votos. O sea, que a mí nadie me puede acusar que yo he ido en contra del Partido Popular. El Partido Popular mantiene sus resultados, con lo que me hace ver a mí que yo es un partido centrado con una ideología que he dicho en muchos mítines, que es Ribeira, que es cada parroquia, que es Castiñeiras, que es Artes. Entonces, somos un partido que está ahí, de centro, y ni de centro, pensando en los vecinos, nada más. Por lo tanto, no somos de una ideología ni de un lado ni de otro, somos un partido de vecinos, que solo se presenta a Ribeira. Y yo creo que al Partido Popular esa idea que íbamos contra ellos, pues quedó reflejada en las unas que no íbamos contra el Partido Popular, ni nos estábamos nutriendo del Partido Popular. O sea, ese rencor que dicen ahí, no, porque si no, podrían decirme, es que tú has acabado con el Partido Popular. El Partido Popular no ha sufrido desgaste ninguno con nosotros. Nosotros hemos obtenido 7 concejales de los vecinos, que han decidido pues, apostar por nosotros. ¿De dónde viene cada voto? Pues cada uno sabrá de dónde viene. Moitos de vostedes dicían xo antes proceden do Partido Popular, non sei se podería haber quizáis algunha reconciliación, ese pechar as feridas que se soe decir, unha volta á unidade quizáis, non digo agora, pero sí de cara ao futuro. Mire, nosotros, el futuro Dios dirá, pero nosotros con una fuerza que se ha presentado ahora con 3.800 votantes, pues tenemos, el votante nos está diciendo seguir por esa línea, sois un partido que ha nacido con mucha fuerza, y porque nosotros, yo creo que si nos costaba volar, ahora volamos muy alto y libres. Bueno, Vicente Mariño, non sabe canto lle agradezo que tivese a ben participar esta noite nesta primeira entrevista aquí en Canal Rías Baixas. Encantado. Parabéns de novo por eses resultados electorais e seguiremos pendentes a ver que pode acontecer en Ribeira. Tenemos. Muchas gracias. Bueno, pois así poñemos o punto final a este Contrastes desta noite, o primeiro despois desa cita electoral do vindeiro 26 de maio. Aínda temos moitas cousas por seguir analizando e aquí estaremos todos os mércores aquí en Canal Rías Baixas no Contrastes, pois para contarlles toda a actualidade.